Bueno, boas tardes a todos e a todos. Vamos comenzar este pleno extraordinario. O primeiro punto do orden do día, aprobación do ditame da Comisión de Asuntos do Pleno sobre a aprobación definitiva da modificación da ordenanza polo que se aproba o Reglamento de Réxime Interno do punto de atención á infancia do Concello da Baña. Ben, esta ordenanza xa estuvo sestros ao pleno, estuvo exposición pública, non hubo ningún tipo de alusión, ningún tipo de alegación ninguna. Me corrijo o secretario se non é así. Correcto. Entonces non queda máis que volver a someter a votación. Se queredes comentar algo ou... Non, era por si alguna modificación que introducir. Eso houve alguna... Non houve alegacións. Non, modificación do anterior. Non. Traes a aprobar o mesmo texto que se aprobaba inicialmente. Porque había un criterio que dino desde arriba que teñen preferencia os dous pais que traballan para que se o meniño quere entrar no pai ten preferencia sobre outro calquera. Non sei se está dentro dos criterios. A conciliación, pero sí, eso está dentro. Sí, estaba dentro. Sí. Ben, pois entón procedemos a votación. Votos a favor? E o segundo punto, bueno, primeiro da parte de control e de acción de contas da liquidación do orzamento municipal do Concello da Baña correspondente ao exercicio 2023. Bueno, pasou según a documentación, estábamos a disposición. Non hai nada que... Nada, o documento técnico, si é certo que hai un remanente de tesorería de 256.000 euros, consecuencia de, bueno, pois, casar gastos e ingresos do día 1 de xaneiro ao 31 de decembro, sobre todo por a contención de gasto que se fixo a partir do mes de xuño, sin olvidar, bueno, todas esas facturas pendientes que quedan de pago de máis de 800.000 euros, as cales teremos que facer frente este ano. Bueno, se non hai nada máis que comentar, pois dase por finalizado o pleno. Gracias.